Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, como sempre, damos conta en primeiro lugar cando se producen nomeamentos ou ceses na Xunta de Galicia, o Consello da Xunta de Galicia aprobou dos nomeamentos das dúas vacantes derivadas dos outros nomeamentos que, recordarán, fixemos hai 2 semanas no Consello da Xunta de Galicia. Estaban vacantes desde entón a Secretaría Xeral de Emprego e Portos de Galicia. Comezamos pola Secretaría Xeral de Emprego. O anterior secretario foi nomeado delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra e agora dalle o relevo, o se foi o nomeamento da Xunta de Galicia, Susana Pérez Iglesias. Viguesa, no ano 1984, licenciada en Administración e Dirección de Empresas, conta tamén cun mestrado en Finanzas e Formación Internacional nas materias das que ora vais ocupar, 20 anos de experiencia en distintos eidos do ámbito empresarial, dirección financiera, consultoría estratégica e xestión de proxectos. Este sería o primeiro nomeamento. O segundo relevo, por lo tanto, quedaría coberta a vacante producida cando o Consello da Xunta de Galicia propuso como presidente do Porto de Ferrol San Cibrao José Antonio Álvarez Vidal. A sustitución vai ser, o posto vai ser cuberto, o seu Consello da Xunta de Galicia nomeou a Natalia Botana Rei como nova responsable de Portos de Galicia. Licenciada en Veterinaria, naceu no ano 1969, ingresou na Xunta no ano 2000 como inspectora veterinaria, traballou en Bruselas como experta nacional da Comisión Europea para a Dirección Xeral do Mar e actualmente era xefa territorial da Consellería de Sanidade en Pontevedra, viguesa tamén. Por lo tanto, Susana Pérez Iglesias e Natalia Botana Rei, novas responsables, respectivamente, da Secretaría Xeral de Emprego e de Portos de Galicia. Desexámoslle, por suposto, toda a sorte nos seus novos cometidos. Empezando cos asuntos ordinarios da Xunta de Galicia, o primeiro, un acordo tradicional. Por estas alturas do ano, de xeito anual, o Consello da Xunta de Galicia aproba o calendario laboral para o ano 2000, neste caso para o vindeiro ano 2027. Decirlle que os festivos propios de Galicia, da nosa comunidade autónoma, serán o 19 de marzo, Día de San Xosé, e o 17 de maio, Día das Letras Galegas. Por repasar algo que xa é coñecido por outras ocasións, a normativa estatal establece 14 festivos anuais de ámbito nacional, 2 deles elixos cada concello, serían festivos locais, 9 son de carácter obligatorio, salvo que coincida en domingo non poden ser sustituídos. Serían para o ano que ven 1 de xaneiro, Venres Santo, 1 de maio, 15 de agosto, 12 de outubro, 1 de novembro, 6, 8 e 25 de decembro. Decía que salvo que caigan en domingo, como vai ser o caso no ano 2027 do 15 de agosto, que vai ser domingo e, polo tanto, sustituímos este festivo 15 de agosto polo 17 de maio, Día das Letras Galegas. E despois quedarían 3 festivos nacionais que son opcionais e, polo tanto, as comunidades autónomas poderían cambiarlos por outros festivos. Falo do 6 de xaneiro, agás que coincide en domingo en Galicia é festivo e así vai seguir sendo. Xoves Santo, sempre foi festivo na nosa comunidade, e 25 de xullo e 19 de marzo. Como o 25 de xullo, ano que ven, ano Santo Xacobeo, cae en domingo, o que facemos é cambiálo precisamente polo 19 de marzo. E, polo tanto, os festivos que acorda, a parte dos xa tradicionais, os que se manteñen, os festivos que acordamos para o ano que ven son o Día de San Xosé, repito, 19 de marzo, e Día das Letras Galegas. Serán 2 dos 14 festivos que haberá o ano que ven. Cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe acordamos destinar 1,5 millóns de euros para colaborar co Arzobispado de Santiago na seguridade da catedral e na atención que reciben os peregrinos no centro de acollida.
250.000 euros serán para reforzar a atención no Centro Internacional de Acollida e o resto para garantir a seguridade en toda a Catedral de Santiago nun ano que prevese dun especial e numeroso movimento. Tamén o do Centro Internacional de Acollida, polo tanto, eses 1,5 millóns de euros, que son 100.000 euros máis que o ano pasado, están en consonancia coa maior afluencia que moi previsiblemente terá lugar durante o ano 2027. A proposta da Consellería de Emprego, cambio de acordo nas súas competencias en materia de emigración, cumprindo ademais un anuncio no debate de política xeral no DEA deste ano. Recordarán que anunciei que a Delegación de Asunto en Bos Aires tería unha nova sede, máis ampla, máis moderna, máis adaptada ás necesidades dos galegos na Argentina, mellorando o emprazamento actual. Bueno, pois hoxe o que acordamos foi a adquisición por 1,2 millóns de euros dun inmoble como nova sede da Delegación da Xunta de Galicia en Argentina. Estará nunha das principais vías, arterias de Bos Aires, e ali estará a nova sede da Delegación da Xunta. Estou falando da Avenida Belgrano, 990, terá máis de 700 metros cuadrados e, está en moi bo estado de conservación, tiña unha utilización anterior, deixou de facerse, por iso foi a oportunidade de adquirila. Fai falta algúns pequenos traballos de acondicionamento. A previsión é que as obras rematen neste mesmo ano 2026. Cal é o objetivo desta nova sede? Pois poder seguir, por suposto, prestando atención que ata agora prestaba. Moitas persoas pasan diariamente pola sede da Xunta de Galicia en Bos Aires, un fun testemunha en varias visitas, pero hai que ampliar e mellorar a atención que se lle dispensa aos galegos. 200.000 persoas residen en Argentina, moitas delas en Bos Aires, e xa digo un número importante, acuden físicamente á delegación. Varias novidades desta nova sede. Terá unha oficina de apoio á estrategia Retorna para asesorar in situ os galegos que han retornado á comunidade. Haberá tamén unha oficina do IGAPE para asesorar as empresas galegas na Argentina e facer tamén promoción de Galicia para posibles investimentos, e tamén haberá un espacio centrado na promoción de Galicia como destino turístico. A parte, xa digo, instalacións máis modernas, mellor situadas e con máis capacidade para seguir dando servicio. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe, cambio de acordo, ratificamos o nomeamento de Dolores Vilavedra como nova presidenta do Consello da Cultura Galega, sustituindo a Rosario Álvarez, logo de ser elexida no pleno que celebrou o Consello da Cultura Galega no mes de maio. Catedrática de Literatura Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, ata agora era responsable da sección de Lingua e Literatura no Consello da Cultura Galega, exerce de crítica literaria en medios especializados e foi, por exemplo, responsable de varios epistolarios de escritores galegos como Cunqueiro ou Neira Vilas. Por lo tanto, ratificamos o seu nomeamento e desexámoslle, por suposto, o mellor dos desempeños. Seguimos coa Consellería de Cultura. Hoxe demoslle o visteprace a unha campaña que suporá que máis de 3.600 actividades culturais se leven a cabo durante este verán en ao redor de 200 concellos galegos. Nunca se desenvolveron nun período estival organizados pola Xunta de Galicia tantas actividades culturais. Isto é un refrexo do bo momento que está a vivir o noso sector cultural e tamén unha antesala de todo o que programaremos durante o ano 2027, ano Xacobeo. Responde máis esta oferta aos preceptos que obriga a cumprir a Lei de Cultura Inclusiva, irá dirixida a todos os públicos, de cativos a maiores, abarcará todas as disciplinas e percorrerá unha parte moi importante do noso territorio, xa digo, máis de 200 concellos. Haberá un milleiro de actos vencellados ás artes escénicas, a produción audiovisual, a música, os espectáculos na rúa, 300 funcións nos concellos atravesados por algún camiño, por algunha ruta xacobea, algún camiño de Santiago oficial, 500 actividades de dinamización cultural en museos, arquivos ou bibliotecas e 600 iniciativas vencelladas a festivais de música, teatro ou literatura. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Vivenda e Infraestructuras, na planificación de infraestructura, na súa vertente de infraestructuras, hoxe demoslle luz verde
a construir unha senda peonil e ciclista en paralelo á estrada Pontevedra 542, o seu paso polo lugar de Pazos no concello de Pontevedra. Ademais, vais habilitar unha nova rotonda para facilitar o tráfico. Serán 1,4 millóns de euros. A senda terá ao redor dun quilómetro de longitude e a intención é mellorar os accesos a puntos claves como o colexio, igrexa ou polideportivo que por ali están. 18 meses de execución. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe destinamos 5 millóns de euros para o programa de emprendemento feminino EMEGA, para axudar a mulleres que desesen emprender ou ampliar actividades de emprendemento que xa tiveran en marcha. O obxectivo é chegar a 350 proxectos e xerar ao redor de 600 empregos. Vai haber varias liñas, a de maior cantidade económica será para proxectos de emprendemento feminino que teñan unha base tecnolóxica ou científica, ata 42.000 euros, 22.000 para proxectos de emprendemento liderados por mulleres en xeral, sin esta cualificación de base tecnolóxico-científica, senón sería máis cartos, e 17.000 cando se trate de mellorar, como decía, emprendementos femeninos iniciados que estén en marcha, en vigor, incluso que tiveran recibido algún tipo de axudantes, se van a ampliar, poderían recibir ata 17.000 euros con cargo a esta orden de axudas que hoxe aprobamos. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facendo. De Facenda damos un paso máis para aproveitar todas as ventaxas das ferramentas digitais, das novas tecnoloxías, no traballo de administración, tanto internamente como para relacionarse coa cidadanía. Hoxe aprobamos unha estrategia específica para mellorar os servizos digitais que presta a Xunta de Galicia a través do uso da inteligencia artificial e do manexo de datos. Vai haber 3 fases. Primeiro, a primeira, detectar que novas necesidades existen e poden ser atendidas coa inteligencia artificial no funcionamento da Administración e na relación cos cidadáns. Logo, buscaremos solucións técnicas para estas necesidades e, finalmente, poránse en funcionamento proxectos piloto que, se funcionan axeitadamente, darán lugar xa a proxectos con outras cuantías económicas. De feito, xa se está traballando a beiro desta iniciativa, desta estrategia específica que se chama GovTech en algún proxecto, están nas súas fases iniciais que teñen que ver con unha plataforma de datos no eido educativo, un sistema de inteligencia artificial en lingua galega e novos asistentes virtuais para diferentes eidos cos que traballa a Administración Autonómica. Paso ao sector primario, 2 acordos da Consellería do Mar. O primeiro, seguimos, como nos últimos consellos, desenvolvendo o plan de recuperación dos bancos marisqueiros de 23 millóns de euros que imos desglosando en acordos coas diferentes confrarías galegas. Xa van 9, este sería o 10º, o sea, aprobamos colaborar coa Confraría de Pescadores de Miño para restaurar bancos marisqueiros afectados polas choivas do inverno. 236.000 euros, beneficiaránse ao redor de 20 persoas, 20 traballadores e traballadoras que pertencen a esta cofraría para que fagan labores de rareo, eliminación de especies invasoras e sementeira de especies autóctonas. 236.000 euros a beiro deste plan de 23 millóns aprobado en uns meses pola Consellería do Mar. E outro acordo que ten que ver tamén coa regeneración dos nosos bancos marisqueiros é o que nos leva hoxe a proposta da Consellería do Mar a destinar 4,6 millóns de euros en 3 anos, 26, 27 e 28, para convenios con SEAGA destinados a conservar e restaurar os bancos marisqueiros. Queremos chegar a máis espazos, cubrir novas demandas que está a facer o sector e, polo tanto, encomendámoslle por 4,6 millóns de euros en 3 anos á Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, a SEAGA, que faga estes traballos, que é retirada de residuos, control de especies invasoras, sementeira de moluscos, pequenos dragados, todo aquelo que está demandando o sector a día de hoxe. Sector primario, pero esta vez sigo co sector primario medio rural, os autorizamos abonar o último pagamento que restaba respecto aos fondos da Política Agraria Común do ano 25, en que vanse pagando por fases, quedaban pagar 23,5 millóns de euros das achegas chamadas agroambientais. Vanse beneficiar
6.000 gandeiros e agricultores. Estas achegas agroambientais, que unha parte da PAC está dirixida aos profesionais que levan medidas ou proxectos sostibles. Falo de gandeiros que se dedican a razas autóctonas en perigo de extinción, explotacións que teñan o selo ecolóxico nos seus produtos ou ben que baseen o seu funcionamento na economía circular. Por tanto, son destinatarios destas axudas específicas da PAC, 23,5 millóns de euros, 6.000 gandeiros e agricultores beneficiados, pago realizado e, polo tanto, quedan completados todos os pagos correspondentes á PAC do ano 2025. Non queda máis que seguir lembrando a posición activa de Galicia. Recordo esa entrevista co comisario hai un par de meses, 3, en Bruselas, onde volvimos recordarlle a necesidade de que o modelo de PAC que está agora mesmo en elaboración, en negociación e que entraría en vigor no ano 2028 non pode nin ter o recorte que se anunciaba dun 20%, ten que eliminar moita burocracia, que agora mesmo é absolutamente prescindible, e ten que seguir manténdose nese doble xeito de funcionar de axudas directas e axudas a proxectos de desenvolvemento rural a través de organismos como Agader en Galicia. Cambio de consellería e de acordo a proposta da Consellería de Facenda, hoxe ratificamos unha nova emisión de bonos sostibles por valor de 500 millóns de euros para financiar os intereses derivados da débeda autonómica. Débeda autonómica que teño que recoñecer se mantén sin incremento, o incremento vai ser cero, que facemos agora precisamente debido a que as axendas de calificación melloraron a nosa puntuación, volver a renegociar os intereses pagando xuros máis baixos. Recordo que temos un nivel de débeda 6,3 puntos inferior á media das comunidades autónomas. Imos pechar un ano máis o exercicio igual que os anteriores. A previsión este ano volver a pechar sin novo endebedamento. O que facemos é renegociar os intereses. Para iso emitimos estes bonos sostibles, 500 millóns de euros, que están orientados a financiar investimentos sociais ou ligados á economía verde, que é a condición para poder emitilos con estas calificación de sostibles e coas ventaxas que todo eso conleva. Hai que decir que nas actuacións preparatorias desta emisión que os ratificamos rexistrou-se unha amplia demanda de investidores, o 65%, hai que decir, proveñentes do estranxeiro, especialmente de Italia, Reino Unido e Oriente Medio, o cal acredita a confianza nas contas públicas galegas. Importante acordo, cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía nas súas competencias en desenvolvemento de polígonos industriais, para seguir dando pasos e cumprir o noso objetivo de chegar a 12 millóns de metros cadrados de solo industrial en Galicia no ano 2030. Saben que este plan, xa falamos dele algunha vez, ten un investimento de casi 450 millóns de euros, pois imos desglosando este plan para cumplilo ata o ano 2030, chegar a eses 12 millóns, e hoxe tomamos 3 acordos. O primeiro, investir 26 millóns de euros na construción dun novo polígono empresarial en Cabana de Bergantiños, onde hai unha amplia demanda de chan e, polo tanto, terá unha superficie de 267.000 metros cuadrados. O segundo investimento sería ampliación dun parque industrial que xa existe no concello de Ordes, 232.000 novos metros cadrados e un está vendo o investimento, non o teño aquí, bueno, despois eu facilito, o de Cabana de Bergantiños son 26 millóns de euros, o de Ordes eu facilito despois. E, por último, tamén a terceira decisión de construción de parque empresarial sería un novo parque empresarial no concello Pontevedrés de Valga, nunha zona de moitísima concentración industrial e onde existe tamén unha ampla demanda de chan industrial. Serían 100.000 metros cadrados. Eu teño aquí o investimento de Cabana de Bergantiños, non teño aquí exactamente os outros dous, bueno, despois eu facilito. Cambio de consellería e de acordo, outro acordo máis en materia de vivenda, como prácticamente
todos os consellos para cumprir o obxectivo de duplicar en 4 anos o Parque Público de Vivenda, hoxe aprobamos licitar xa proxecto e obra, para facelo máis áxil, 34 vivendas de promoción pública no Concello de Santiago de Compostela. Nuns terreos en Castro de Abaixo, cedidos polo Concello de Santiago, 7 millóns de euros de investimento. Utilizaránse, además, técnicas industrializadas que permiten acurtar os tempos de construción e, polo tanto, serán máis curtos. Xa licitamos proxecto de obra, ademais, xa digo, 34 vivendas, 7 millóns de euros, pero utilizar técnicas industrializadas, é certo que o prezo é un pouco maior, pero permite acurtar os prazos e, polo tanto, poñer canto antes as vivendas a disposición. Acordos en materia de sanidade, varios acordos, 3. O primeiro, os autorizamos unha compra centralizada, a primeira que se vai facer, de dispositivos intravasculares, que son aqueles que se usan no interior dos vasos sanguíneos cando se está efectuando unha cirurxía. Son 6 millóns de euros para os próximos 2 anos, 4.000 dispositivos ao ano, e o aforro estimado é de algo, o facelo de xeito centralizado para todas as áreas sanitarias, un aforro estimado de 200.000 euros por ano. O segundo acordo, tamén en materia de sanidade, é seguindo coa nosa política que coñecen sobradamente de impulsar todo o que teña que ver coa vacinación en todas as cidades. Isto refírese ás persoas maiores que viven en residencias, o acordo do que ora dou conta. Moitas veces teñen máis dificultades para acudir ao seu centro de saúde, especialmente algúns dos residentes, para recibir as vacinas correspondentes. E hoxe o que aprobamos é iniciar unha campaña de vacinación para protexer os maiores que viven en residencias frente á neumonía, a meningite, a sepse e o herpes zóster. Por tanto, de xeito inmediato, logo deste acordo, un equipo de enfermería irá percorrendo as diferentes residencias galegas ofrecendo, sempre isto é voluntario, aos maiores a posibilidade de vacinarse sen ter que desplazarse aos centros de saúde. E outro acordo importante tamén, decía que eran 3, son 4, terceiro acordo, en materia de sanidade, hoxe demoslle o visto e prace a convocatoria de 725 prazas de formación sanitaria, é dicir, as chamadas prazas MIR para medicina, EIR en enfermería ou PIR en psicoloxía. Por tanto, serían prazas convocadas de formación sanitaria para traballar a sanidade pública de medicina, enfermería e psicoloxía. É unha cifra récord, nunca se convocaron tantas prazas, e máis que se poderían convocar si os criterios do Ministerio de Sanidade, como temos reclamado tantas veces, variaran e permitirán os módulos de formación que foran máis flexibles para poder dar formación en máis centros sanitarios galegos. A día de hoxe, eso non o conseguimos aínda e, polo tanto, co marco normativo que temos, que, insisto, reclamamos que se poida ampliar para convocar máis plazas, convocamos 725, que é a cifra récord, son 43 prazas máis que o ano pasado, que xa fora a cifra máis alta. Nunca se van formar, se formarán, polo tanto, tantos profesionais sanitarios como agora en centros públicos de Galicia. 94,2 millóns de euros é o que custa esta formación, o financiamento destas prazas formativas, que tamén, consecuentemente, o aumento de prazas é un 11,5% máis que o que destinamos no ano pasado. Convocamos, ademais, nas especialidades clave o 100% das prazas que se poden convocar. Medicina de familia, 207 prazas, pediatría, 27, matronas, 20, e na nova especialidade de urxencias e emerxencias, 24 prazas. E, ademais, incrementamos as prazas vencelladas á saúde mental. Serán 20 en psiquiatría, 17 en psicoloxía clínica e 21 en enfermería relacionada coa saúde mental. Decía, último acordo en materia de sanidade, ten que ver coas previsións que é necesario facer. Estamos a piques de entrar na tempada estival e, polo tanto, é necesario seguir garantindo a atención sanitaria en calquera punto da comunidade, especialmente en aqueles que van ter incremento de poboación durante estes meses centrais do Brao. Por suposto, isto hai que compatibilizarlo co descanso dos profesionais nestes meses de Brao, coas vacacións. Por lo tanto, hoxe, o que fixemos foi aprobar un investimento de 10,1 millóns de euros para reforzar os servizos de atención sanitaria durante os meses do Brao.
Recordo que o 90% das camas dos hospitais galegos van estar operativas. Se fora necesario, poderíamos chegar ao 100%. Imos contar cunha bolsa de preto de 1.050 profesionais sanitarios para cubrir de xeito voluntario, están anotados na bolsa, as gardas nos PAC, nos puntos de atención continuada. Tamén se dará opción, haberá profesionais que fagan uso dela, de trasladarse temporalmente a outros centros de saúde onde sexa necesario un reforzo, especialmente aqueles situados nos lugares máis turísticos, e vaise tamén garantir a cobertura de vacacións e baixas coa contratación, como se fixo outros años, de 237 médicos que acaban de rematar o MIR, a súa formación MIR. Dous acordos relacionados con lumes, un proposto pola Consellería de Medio Rural e un balance das actuacións, agora que está a piques de rematar o período voluntario para limpeza de faixas. Está a piques de rematar, non, perdón, xa rematou e, polo tanto, coas prazas, coas cifras xa máis ou menos contabilizadas e o balance que agora lles vou a dar conta. Xa digo, balance das actuacións de prevención que está a levar a cabo a Xunta de Galicia a través de SEAGA para colaborar cos concellos na limpieza de faixas. Os datos que acabamos de contabilizar indican que no que vai de ano a Xunta realizou tarefas de limpeza de prevención en 2.600 parcelas centradas basicamente nas 70 parroquias priorizadas de Galicia, donde era maior, a vista de anos anteriores, o risco de lumes. Toda esta tarefa vai seguir, pero, bueno, o que fixemos foi centrarnos especificamente nestas últimas datas, nestas 70 parroquias, 2.600 parcelas que foron obxecto de limpeza. Foron traballos ou ben contratados polos propios propietarios das fincas a un precio bonificado, facendo a través deste convenio dos concellos con SEAGA, ou ben foron execucións subsidiarias a petición dos concellos que fixo SEAGA e, por suposto, lle pasará o conseguinte cargo os concellos ou os propietarios, normalmente os propietarios. Actuouse, ademais, en 200 km de vías municipais a petición tamén dos concellos. Xa digo, este é o balanzo nos lugares máis prioritarios para actuar. Por suposto, seguiremos traballando nas vindeiras semanas. E outro acordo relacionado cos lumes, e coa extinción dos lumes, neste caso, é a proposta da Consellería de Medio Ambiente que propón, foi o que dimos luz verde hoxe, un novo simulador avanzado para seguir aproveitando as posibilidades das novas tecnoloxías na loita contra o lume. Está centrado este simulador na extinción, na axuda á extinción dos lumes que, por desgracia, estamos vendo nos últimos tempos, grandes lumes que superan as 500, 600 hectáreas, que avanzan a gran rapidez e que cada vez presentan máis dificultades de extinción. Este novo simulador avanzado, polo tanto, o que permite é predicir a evolución destes grandes lumes forestais. Vai estar xa a disposición este mesmo verán, esa é a intención das brigadas forestais, e vai permitir que ao redor de media hora, non máis de 30-35 minutos, poder facer a previsión de cal vai ser a evolución do incendio nas vindeiras 12 horas. Estamos falando destes grandes incendios. Isto vai permitir que os servizos antilumes teñan en conta as posibles situacións e podan tomar decisións sobre o terreo e de xeito rápido, por exemplo, adiantar as zonas nas que é posible novos focos, onde van dirixirse as faíscas, onde van avanzar as lapas, tendo en conta, ademais, todas as prediccións meteorolóxicas, a evolución da atmósfera en tempo real e, polo tanto, a evolución do incendio, e con todo isto o que buscamos é que os profesionais, sobre todo os que están dirixindo as extincións, poidan tomar as decisións coa maior información posible. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo o conselleiro de Educación, ten que ver cun tema que estivo moi de actualidade nos derradeiros días, nas últimas semanas. Estou falando da PAU, da proba de acceso á universidade. Saben que hai tempo que a Xunta de Galicia ven reclamando cambios nesta proba. Queremos garantir, a través dunha maior participación, a maior coordinación, que os alumnos e alumnas galegas estean nada máis e nada menos que en igualdade de condicións, cando menos que o resto dos alumnos que fan a PAU en toda España. Os erros detectados evidentes nas probas este mesmo ano o que amosan é que hai limitacións no modelo actual e que pode ser millorado. E, polo tanto, o que facemos é promover, explicar ao conselleiro, unha reforma da PAU cun dobre obxectivo. Como decía, asegurar condicións igualitarias
e máis xustas aos alumnos galegos e, ademais, ofrecer máis garantías, as máximas garantías posibles durante a celebración dos exames da PAU. Vai haber varias novidades, a fundamental é maior coordinación e intervención real na toma de decisión dende o principio, dende a preparación ata a execución, xunto coas universidades. Haberá unha comisión conxunta que elaborará, custodiará e desenvolverá os exames na que participará, pero de xeito real e efectivo, eso pretendemos, a Xunta de Galicia, e tamén gañarán peso, moito máis do que teñen agora, os profesores de instituto e haberá unha doble revisión de cada modelo de exame. Pero para darlle máis datos, dou a palabra ao conselleiro. Bueno, moi bons días. Como ben de explicar o presidente, vimos de analizar no Consello da Xunta unha serie de melloras de propostas, mellor dito, para mellorar a PAU dende o diálogo, dende a tranquilidade, dende a sensatez. Por que o queremos facer? Dende fai xa moito tempo vimos demandando que é necesario traballar conxuntamente por a igualdade de oportunidades dos mozos e das mozas galegas. E a verdade é que coa actual estrutura organizativa non podemos facelo en pé de igualdade con outras comunidades autónomas. A isto, e de modo específico este ano, tamén vemos que é preciso evitar erros no proceso e, en caso de que ocurran, debemos dispoñer de procedementos transparentes que nos permitan encauzados para non prexudicar aos estudantes. Por iso apostamos por unha maior corresponsabilidade entre a Xunta de Galicia e as universidades. Como todos se poden dar conta, seguramente sabrán que estes últimos días temos falado con moitísimas familias, con moitísimos pais, temos recibido moitísimas mensaxes no ámbito da Consellería e todas nos piden que deamos un paso adiante e, en certa medida, que non miremos para outro lado cando xurde un problema e, por eso, a Xunta de Galicia o que plantexa e o que quere é ser parte da solución. E para iso, na actualización da orden que queremos facer, hai que diferenciar dous ámbitos que pensamos son moi importantes. Temos, por unha parte, un contexto estructural e un contexto, digamos, máis conjuntural. No estructural, nestes momentos, existe un marco legal aprobado fai moi pouco tempo, un Real Decreto estatal do ano 24, ao que hai que adaptarse e que nos habilita para revisar e adaptar a regulación autonómica destas probas. O obxectivo é desenvolver este marco para impulsar e facilitar unha maior coordinación entre a Administración autonómica e as universidades. Isto xa fixeron outras comunidades autónomas de diferente signo. Castela e León, Asturias, Castela-A Mancha, Cantabria, o están facendo ou están en proceso. Con isto queremos avanzar nunha proba máis homoxénea no conxunto de España que garanta a equidade dos nosos alumnos en igualdade de condicións co resto de España. Algo que, como todos vostedes saben, vimos reclamando dende hai tempos en que o Goberno do Estado fixera nada ao respecto. Os datos corroboran que os nosos estudantes co actual sistema salen prexudicados. Sempre os galegos, sempre Galicia, cando hai informes comparados a nivel autonómico, ben sexa PISA, ben sexa do Ministerio, salimos moi por riba da media, incluso en algúns casos somos líderes a nivel de España. Pensemos en inglés, pensemos en ciencias, e, sen embargo, cando facemos a PAU, cando aplicamos as notas da PAU, vemos que esta posición de liderazgo se ven abaixo en certa medida e ocupamos os últimos postos. Isto, obviamente, xenera unha desigualdade no conxunto do alumnado e é moi injusto para os mozos galegos. Hai que dicir que este proceso de actualización da orden que queremos sacar adiante non arranca ahora. Levamos xa tempo traballando en esta línea, de xeito tamén coordinado cas propias universidades co obxectivo de poder garantizar unha maior homoxeneidade e unha maior igualdade no conxunto do alumnado. Se falamos do contexto conjuntural ao marco estructural que acabo de presentar, hai que sumarlle unha situación concreta deste ano onde houve unha sucesión de erros nas probas da PAU que xeneraron un enorme estrés entre os afectados, alumnos, alumnas e familia. Como dixen, houve múltiples peticións
se recibiron moitísimas peticións de que houvese unha maior coordinación e unha maior implicación. Todas elas tiñan este elemento común. E como xa teño comentado tamén, coa estructura actual a Xunta non ten capacidade para intervir, non temos capacidade para actuar ao respecto. Entendemos que os erros son humanos, que todos podemos cometelos en calqueira momento, pero á vista da experiencia deste ano debemos traballar xuntos na mesma dirección para minimizar estes riscos. E no caso hipotético que se produzcan estes erros, xa que ninguén está libre de cometelos, que dispoñamos dos mecanismos para poder resolveros ou atallados dun xeito transparente e previsible. Para acadar ambos obxectivos, maior homoxenización, maior seguridade, un dos grandes eixos da reforma é, sen dúbida algunha, o reforzo da coordinación institucional. Unha reforma que se canalizará a través dunha nova estructura do proceso con dous órganos colexiados. O primeiro será a Comisión Organizadora. A Comisión Organizadora será a encargada de deseñar a gran arquitectura, os eixos vertebrais da proba, da PAU. Asumirá as funcións estratégicas e de coordinación xeral. Será a encargada de establecer os criterios, protocolos e procesos comuns a todos os grupos de traballo. Tamén supervisará o funcionamento dos grupos de traballo e ten que garantir tamén a aplicación homoxénea da normativa. Esta comisión estará adscrita á Consellería e nela habrá representación, por unha parte, do Goberno autonómico e, por outro, das universidades públicas galegas. O outro órgano vai ser a Comisión Técnica. Este é o órgano que aglutinará as tarefas operativas e logísticas, tarefas que están vinculadas ao desenvolvemento da proba. Falamos de cuestións como a elaboración, custodia, distribución, corrección dos exámenes e tamén a que vai levar a cabo todo o que ten que ver ca organización das aulas, todo o operativo necesario e preciso. Estará formada por os delegados das universidades que manteñen intactas as atribucións que tiñan ata o momento e buscaremos que, ao menos, haya un delegado nomeado por a Consellería. É dicir, esta comisión técnica será a encargada de executar a proba. O eixo fundamental da proposta son os grupos de traballo, a clave de bóveda de todo o proceso. Ben, nós o que pretendemos é que haya unha reforma no funcionamento dos grupos de traballo, que son os responsables da elaboración de todos os exámenes en todos os seus pasos. Actualmente, os grupos de traballo son moi heteroxéneos no seu funcionamento. E, aínda que a normativa vixente atribúe á presidencia do grupo a responsabilidade sobre a elaboración, custodia e confidencialidade das probas, non existen criterios comuns fixados que regulen de maneira detallada os procesos de deseño, revisión e validación. Que imos facer nos grupos de traballo? Que imos propor de mellora nos grupos de traballo? 4 cuestións. A primeira, a súa propia composición. Ata o momento, os grupos de traballo están formadas por 2 profesores universitarios e ata 6 profesores de secundaria. Vamos a propoñer unha simplificación da composición dos grupos, nas cual haya 2 profesores universitarios e 4 profesores de secundaria. A dirección destes grupos, sempre dun profesor universitario, vamos a propoñer que poida ser un profesor universitario ou un profesor non universitario, e a designación deste nome será feita por parte da comisión organizadora. O obxectivo que queremos é que haya unha maior participación, neste caso dos profesores de secundaria, que son os que mellor coñecen o currículum de bacharelato. O segundo aspecto ten que ver ca elaboración colexiada das probas. Nesta nova composición, o que se pretende, o que se propón, é implantar un procedimento de elaboración colexiada das probas, que se vai a basear nos bancos de exercicio. Bancos de exercicio, posteriormente explicarei o que son, que deben estar previamente validados todos estes exercicios. Para isto, fomentaremos a participación activa dos profesores de secundaria, que son, como xa dixen, quen mellor coñecen os currículum de bacharelato e sobre os que se examinan os alumnos. Potenciase a participación efectiva de todos os integrantes do grupo de traballo no deseño, revisión e validación das probas. Ata o momento, o funcionamento destes grupos de traballo era diverso. Agora, os grupos de traballo elaborarán as probas dun xeito colaborativo en base a uns criterios comuns e unhas directrices que serán establecidas por a comisión organizadora. Haberá
En terceiro lugar, 2 niveis de revisión. Proponse, como xa digo, implantar un sistema de revisión por pares na elaboración dos exercicios. Isto é, habrá 2 niveles de revisión. Cada exercicio será previamente e inicialmente coñecido por 2 persoas, a persona redactora e a persona revisora. Cando xurdan dúbidas no proceso, como foi este ano, e para dar maior seguridade, o que se fará é que se abrirá un proceso de revisión cooperativa entre ambas, e para así aclarar unha versión que este validada polas 2 persoas. E unha vez validada por parte da persona redactora e da persona revisora, este exercicio se remitirá á dirección do grupo de traballo para a súa análisis final. E, en cuarto lugar, a creación de bancos de exercicio. Con todos os exercicios elaborados polas distintas parellas do grupo de traballo, crearase un banco de exercicios. O que se fai é estender a PAU un modelo moi probado, moi testado, que xa se aplica en outros procesos, como son as oposicións educativas ou como é o MIL, é dicir, un banco de exercicios que está formado por diferentes exercicios verificados e que posteriormente se selecciona algún deles para elaborar o examen. Obviamente, a función última e a responsabilidade última de selección destes exercicios será do director ou dos codirectores do grupo de traballo. Os exercicios, o banco de exercicio, vai estar validado por os membros do grupo e permitirá varias cuestións ao mesmo tempo. Primeiro, vai a reforzar a participación do profesor de bacharelato. Segundo, vai a mellorar a calidade técnica das probas. Terceiro, incrementar a trazabilidade, moi importante a trazabilidade do proceso. E cuarto, distribuir de maneira máis efectiva as tarefas dentro dos grupos de traballo. Ao mesmo tempo, mantense a responsabilidade última da dirección do grupo de traballo sobre a configuración final do examen. Para que? Para preservar as garantías de confidencialidade e integridade que, sen dúbida, deben caracterizar sempre a todas as probas e moi especialmente tamén a estas. O que propoñemos a través deste texto, xa para rematar, é a creación dun marco legal que permita avanzar desde Galicia cada un modelo de proba común no conxunto de España. Algo de que era previo a que se urdiran as cuestións deste último ano. Para isto vamos a artellar unha serie de mecanismos que favorezcan a coherencia nos procedementos de xeito semellante a outras comunidades autónomas e tamén de xeito paralelo dotarnos dunha liña de traballo máis coordinada, transparente e obxectiva entre xuntas e universidades que nos permitan minimizar riscos e de producirse algún destes riscos ter capacidade para reaccionar e adoptar as medidas prácticamente de xeito inmediato dunha maneira colexiada, transparente e protocolizada. En definitiva, temos unha dobre finalidade. Por unha parte, garantir a igualdade de oportunidades dos alumnos galegos. O temos dito moitas veces, non ten ningún sentido que para a porta da universidade, dunha porta común no conxunto de España, haya 17 camiños diferentes. E a segunda, para evitar erros, para minimizar os erros en caso hipotético de que se produzcan, de que haya unha problemática específica, ter protocolizado a resposta aos medios. En definitiva, esta é a proposta que traballamos no Consello da Xunta, que de xeito inmediato vamos trasladar para consensuada cas diferentes universidades para evaluar esta proposta e posteriormente teremos que seguir coa tramitación desta orde. Ben, isto é o que se plantexa de reforma da nova normativa da PAU. Se hai algún tipo de pregunta ou cuestión, pois moi gustosamente a responderei. Boa tarde, conselleiro. Unha cuestión, falaba da doble verificación, creo agora. Desde o CIUGA dixeron que esa proposta fixeran a eles hai 2 anos, no 2024, que lle remitiran á Consellería unha proposta para que houbera unha doble verificación, a ser posible para aplicala xa no 2025-26, responderan que non se lle, dixeran que non se lle respondera esa proposta que fixeran. Era por saber se eso era certo que fixeron esa proposta e se non se respondeu, por que? Grazas. A ver, esa proposta, en primeiro lugar, non tiña moito sentido e non era viable tal como estaba plantexada. Por que? Por unha cuestión puramente xurídica e por unha cuestión puramente técnica. A cuestión xurídica é que nada impedía, ni nada impide
a ningún grupo de traballo que se poida facer unha dobre verificación. Se podía facer, e se fixo de feito, e se fai de feito en moitos grupos. Que queremos agora? Estendedo a todos os grupos, que se faga sempre. É dicir, xurídicamente, nada impedía facer o que pedían naquele ano. E técnicamente non era viable. Por qué? Porque plantexaba que fose un inspector quen participase en esa validación. E non ten sentido. Por qué? Porque o inspector é un profesional xeneralista. É dicir, que non é un especialista dun área. E pode ser que non haya un inspector especialista nun área concreta. Non ten nada que ver. O inspector, non hai inspector de matemáticas ou de biología ou de literatura. Hai un inspector. Nos podemos topar, imagínate, con 6, 7 inspectores de matemáticas e ningún de biología. Co cual, técnicamente, non era viable, xurídicamente non había nada que impedise facelo, e, de feito, moitos grupos de traballo só facían. O que queremos agora é protocolizar todo e facelo dun xeito coordinado e que todos os grupos de traballo, todos os membros participen na elaboración dos exámenes e haya esa dobre verificación por parte do redactor e da persona que evalúa a demanda ou, perdón, o exercicio que se plantexa. Bos días, conselleiro. Perdoe que insista na pregunta do compañeiro. Por que non se lle contestou a Ciuga cando pediu hai 2 anos se a resposta era tan sinxela como a que di vostede agora? Grazas. Pois era unha cuestión puramente técnica e que non tiña ningún sentido, porque nada impedía que fixeran o que podía facer e que tamén técnicamente era inviable, simple e llanamente. E por que outros anos non houbo estes problemas e este último ano si os houbo? Porque non houve verificación. O que queremos é xenerar un marco común no cual este proceso sea, de algún xeito, o que se faga en todos os grupos de traballo. Alguna cuestión? Bo día. Quería que explicase un pouco polo miúdo como sería esa transferencia do banco de preguntas ao proceso final, porque non me quedou moi claro, se fai favor. Bueno, Grazas. estas son cuestións que están moi testadas. Se fai habitualmente nas oposicións e se fai tamén no MIR. Normalmente, todos os membros dun grupo de traballo van a ter que aportar un número determinado, imaginémonos 10, 20, 30 exercicios. Ese exercicio que presenta un dos membros, que redacta ese exercicio, ten que outro membro validado, é dicir, que tanto a redacción como a solución este ben, que foi o que fallou neste ano, non? E despois se genera un banco onde pode haber, imaginémonos, 100, 200, X exercicios que posteriormente será o director do grupo de traballo quen seleccione unha ou dúas. Xa se fai nas oposicións, xa se fai no MIR, iso é para garantizar que haya unha seguridade en que o que se pregunta está ben, non haya errores como os que pasaron este ano, teñen pasado en outras ocasións, para minimizar esos errores e, por outra parte, para que haya unha participación activa e que todos os membros do grupo de traballo participe, porque tamén é sabido que en moitas ocasións os grupos de traballo facían as probas unha única persona, normalmente o director. Deste xeito se fai máis colaborativo, se garantiza absolutamente a seguridade, sigue sendo, ao final, o director o que selecciona a pregunta, pero previamente tuvo unha validación por 2 persoas que forman parte do grupo de traballo. Sí, podía comentarnos un pouco o calendario, cando pensan que poden ter aprobada esta orde, cando entraría en vigor e cando van a ter a reunión cas universidades? Bueno, comenzando por a segunda, a reunión cas universidades vai ser inmediata, buscaremos a xenda nos próximos días. Decir tamén que esta orden non xurde a raíz da cuestión coyuntural deste ano, senón que xa estábamos traballando nela. Xa levábamos tempo traballando na mesma pola razón que dicía, por a existencia dun Real Decreto do ano 24 e por a procura dunha maior homoxenización con outras comunidades autónomas de España para evitar precisamente que se perxudique aos alumnos galegos. Ben, isto hai que ter en conta tamén que unha vez que se aprobe a orden e tendo en conta como se organiza esta proba, vai ser unha aplicación de xeito progresivo. Unha parte moi significativa das cuestións anunciadas se vai aplicar xa no próximo ano, na PAU do 27 e outra na PAU do 28. Por qué? Porque hai uns prazos e hai, digamos, unhas fases que son, en certa medida, teñen un carácter bianual. Hai que ter en conta que o
o bacharelato son 2 anos, e a nota media de bacharelato influe na nota final da proba selectiva, non? Co cual, algunhas accións, por exemplo, pensemos no que ten que ver coa seguridade e con mecanismos de revisión. Iso vai estar xa no ano 27. E outras van estar no ano 28, por exemplo, a homoxenización dos contidos. Isto se fai, como xa digo, dun xeito progresivo, tendo en conta os prazos de tramitación e tendo en conta que o bacharelato ten carácter bianual e non podemos, sería facernos trampas ao solitario, non podemos, na mitad do partido, romper as normas iniciais coas cuales entra un alumno en primeiro da BAC. En todo caso, é unha aplicación progresiva, moitas das cuestións estarán xa en vigor no 27 e outras no 28. Na PAU do 27 e na PAU do 28. Sí, bons días, conselleiro. Fala dunha unificación de criterios por resto do Estado, e como sería esa unificación tendo en conta que hai criterios propios en Galicia como literatura galega, lingua galega e historia de Galicia, claro, é dicir... Home, é obvio que dentro dos currículos autonómicos hai unha parte común e unha parte non común. Na parte común é onde temos que avanzar na homoxenización. Por qué? Porque non facedo estamos vendo que os mozos e mozas galegas salen prexudicados, e é absolutamente injusto e é moi desigual. Dentro do currículo de bacharelato hai a parte xeral, a parte básica, que é estatal, e hai a parte autonómica. Obviamente, non lle vamos preguntar a un alumno galego da historia de Valencia, nin viceversa, non? Pero o sentido común nos di que na parte xenérica do currículo de bacharelato debemos tender a unificar, sobre todo, porque digo, para non prexudicar os nosos alumnos. Aquí o máis importante, sen dúbida alguna, o máis importante é non prexudicar o noso alumnado, que creo que eso é público e notorio. En Galicia temos un bo nivel educativo. O din os informes comparados. PISA, o Ministerio, todos os informes comparados o din. En PISA, por exemplo, somos os primeiros de España en ciencias, ou somos os primeiros de España en dominio de inglés. E sempre estamos por riba da media en matemáticas ou en comprensión lectora, sempre. Sin embargo, nas notas finales da PAU, non. Outras comunidades autónomas que teñen un nivel comparativamente moito máis baixo que o noso, sin embargo, saltan ao final e teñen e teñen niveles de notas máis altos e ocupan moitas ocasións as prazas que hai en Galicia ou en outras carreiras. E iso temos que evitar que haya unha desigualdade, que haya un prexuicio evidente e unha injusticia evidente para o noso alumnado, sobre todo nas carreiras máis demandadas, as sanitarias, as STEM, etc. E isto, obviamente, hai unha parte común que se debe coordinar e que o temos demandado ao Ministerio en moitísimas ocasións, sempre cacarada por resposta. Moitas gracias. Boa tarde. Dúas cuestións. A primeira é se a Xunta avalía retirar a declaración de proxecto industrial estratégico a mina de Touro despois das críticas que coñecemos do ICOMOS. Seguindo con este tema, sabemos que o ICOMOS é un órgano consultivo, non toma decisión, a decisión toma a UNESCO, pero tendo en conta estas advertencias vai tomar nota a Xunta para os seguintes proxectos facer esta consulta previa que reclaman. E por outra banda, onte dixo vostede nunha entrevista en Cadena SER que non vai saír ninguén do goberno para ser candidato nas cidades. A pregunta é se, segundo os niveis da Xunta, podería saír alguén para outro tipo de municipios máis pequenos. Pregunto en concreto polo caso do delegado territorial en Lugo, Alfonso Villares. Gracias. Sí, bueno, a primeira parte, como vostede recordaba, e como son un órgano consultivo, por suposto, merece todo o respeto, o mesmo respeto, de logo non máis nin menos, pero tampouco máis que os técnicos da Xunta de Galicia cando emiten os seus informes. Por tanto, recordaba o venres, creo que foi, o director, o responsable de Patrimonio da Xunta de Galicia,
director xeral de Patrimonio Cultural, que os técnicos do seu departamento avalaron dende ese punto de vista o proxecto e, polo tanto, creo que tanto respeto merecen uns como outros. Nos, decía, seguimos ter en conta, todas as opinións deben ser escoitadas, pero a min, dende logo, as dos técnicos da Xunta de Galicia que votan para atrás, e este departamento, que teña tratado con él, sabe que vai dentro moi estricto, ten dito que o proxecto é compatible co Camiño de Santiago. Por lo tanto, aí está esa opinión, e outras tamén deben ser respetadas, pero en ningún caso son vinculantes. Respecto a outra pregunta, bueno, imos por partes. Efectivamente, eu decía outro día que ningún conselleiro ou conselleira da Xunta de Galicia será candidato nas 7 cidades. Xa respecto, e non por este tema concreto, na miña opinión, sinceramente, unha persoa que acaba de ser nomeada tan recentemente, volver a cambiar de cargo, digo, porque vostede se refire a unha persoa concreta e se non contesto dela parece que o deixo no aire. Non o beso nese caso, sinceramente, xa noutros casos son 313 candidaturas, iremos vendo. A día de neste momento non teño ninguna cabeza. Sei que ningún membro do meu goberno vai ser candidato nas cidades, sinceramente, creo que en ningún outro concello. Xa outros, a Xunta é moi amplia, ten moitos cargos, e non podría decir tanto, pero lle respondo ese en concreto. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é, despois da vaga de lumes do ano pasado, vostede comprometerase no Parlamento a que a Xunta iba a asumir a limpeza nas faixas secundarias nos concellos de menos de 10.000 habitantes. Hoxe douse un balance, pero estes días había críticas de distintas partes dicindo que non se estaba cumplindo con iso, que a Xunta non estaba cumplindo coa limpeza en todas esas zonas. Entón, era, que opina dese? Unha segunda pregunta tamén en relación cos incendios. Estes dous, máis importantes como este fin de semana, como valoro que pensa de que, por exemplo, a Consellería de Medio Rural estuvera nun acto en Mos cando estaban eses dous incendios en activo? Grazas. Sí, mira, primeiro, eu quixen facer balance de o que lles din conta antes cando facía reseña do Consello, porque creo que hai que facelo, e aquí a transparencia sempre, pero aquí especialmente fundamental, e seguiremoslo facendo. Insistía tamén en que este traballo vai seguir, a pesar de ter rematado ese prazo de finais de maio, vai seguir, e, por lo tanto, seguiremos dando conta. Tamén é certo que a Xunta ao 100% non se pode encargar a colaboración de Xaga, que eu creo que é fundamental, imprescindible. Empezamos polas parroquias con máis risco de lumes e seguiremos apoiando os concellos, pero se isto queda nas mans exclusivamente da Xunta de Galicia será un traballo incompleto. Os concellos tamén teñen que facer o seu traballo, teñen que facer tamén os seus encargos, dende logo todo o que podamos asumir na Administración Autonómica o seguiremos asumindo, e despois tamén está o papel dos particulares que cada vez teñen que ser máis conscientes da súa obriga de manter as súas propiedades polo seu propio ben, ademais, en aceitado estado de limpeza. É a primeira vez que fixemos este sistema, un importante aumento orzamentario para poder acometer estes traballos, e creo que a diferencia cuantitativa, e se me preguntan cualitativa, en concienciación foi importante. Seguiremoslo facendo ata conseguir unha limpeza total. Creo que este primeiro ano foi importante, pero hai que seguir, e, dende logo, non pode quedar exclusivamente en mans da Xunta de Galicia. Respecto a outra pregunta, mire, eu creo que a Consello de Medio Rural non se pode achacar a súa presencia. Eu fui testemunha o ano pasado durante moitos días, vivindo prácticamente a pé dos lugares onde se dirixía e se controlaba a extinción dos incendios, neste caso, en canto o incendio colleu virulencia, a Consellería de Medio Rural non apaga incendios. É lógico que estea a súa presencia, que está en contacto permanente, como está, cos responsables da Dirección de Extinción, e me consta, ademais, que tuvo presencia cando non estaban os medios de comunicación, por certo, o mesmo sábado pola noite no incendio de Padrón, que se estendeu tamén a Teo. Por lo tanto, a súa presencia o ben comunicada, o seu contacto, o ben en todo momento cos responsables da Consellería, e cando é necesario comigo tamén, e ali en presencia, e doulle ese exemplo, creo que estuvo ali cando xa estaban os medios de comunicación, queda fora de toda dúbida.
Sí, bos días. Dúas cuestións. O sector do porcino en Galicia, que sabe que move 400 millóns de euros anuais, con preto de 1.300 granxas, asegura que hai unha mala situación económica promovida por a situación obviamente internacional, as guerras en Irán, as guerras en Ucrania e sobre todo por a peste porcina. Din que non hai moitas axudas por parte das administracións ante unha situación que din que é de risco para o seu negocio. Non sei se a Xunta ten previsto habilitar canles de axuda para este sector. E unha segunda cuestión, vostede personalmente estivo outro día nunha audiencia coas xogadoras do Atlético Guardés que acaban de ser campeonas de Europa, un feito que é bastante importante, de aí que vostede a recibira, pero, sin embargo, ese feito, ese partido trascendental non foi emitido pola Televisión de Galicia, foi relegado á plataforma web, porque nese momento xogaba o Leima un partido que non era nin final nin era nada. Non sei se vostede está de acordo en que non se transmitira ese partido, tendo en conta, xa digo, que era baloncesto, un deporte bastante importante nunha comarca como é o Baixo Miño e tamén a zona do Morrazo, e sobre todo que supuxo a victoria para un club modesto, non? Además dunha pequena vila. Hai tamén, con isto tamén lle quería preguntar que hai problemas de financiamento. Non sei se a Xunta vai a axudar tamén a este clube a continuar na elite europea. Gracias. Sí, bueno, imos ver dúas preguntas moi específicas. A primeira, creo que temos que felicitarnos de frente aos temores que había uns meses e que supoño que a mellor mitigados ou non de tanta actualidade, pero permanecen de extensión da peste porcina que estábamos vendo en Cataluña a outros lugares de España, por tanto que chegar a Galicia, afortunadamente, non foi así, que a preocupación do sector está aí e que poden contar dentro do posible coa axuda da Xunta de Galicia, si, xa unha axuda específica de decir aquí se vai a vela, en función, non coñezo se hai unha petición concreta e calé, pero, desde logo, claro que un sector moi importante en Galicia, e igual que os restantes sectores do noso agro, do sector primario, claro que terán axuda da Xunta de Galicia. Xa unha axuda específica, descoñezo o nivel de risco e se a teñen pedida, o nivel de risco e en que se lles podería axudar. Respecto á segunda pregunta, non estou nos criterios de programación e que é preferente ou non. Eu creo que tiña moita importancia a vitoria dese equipo por moitas cousas. Solicitaron ser recibidos e me parece unha boa iniciativa. Respecto ás axudas, eu que é práctica común cando facemos este tipo de audiencias que os responsables, sobre todo se son equipos máis modestos, sempre apelen a posibles axudas da Administración Autonómica, eu entendo perfectamente, temos axudado bastante. Eu agardo, por certo, agora, que con ocasión do Xacobeo, como fixemos no Xacobeo anterior, xa digo, non está, a día de hoxe seguimos, aproveito para recordalo, sin o recoñecemento das excepcións fiscais, estamos a punto de entrar no semestre anterior ao Xacobeo, pero cando as teñamos, creo que moita mellor idea axudar, como fixemos no último Xacobeo, aos equipos galegos máis modestos que, por exemplo, que fixemos no anterior, non digo que vai ser exactamente así agora, que representan a Galicia xogando por toda a xeografía, que centrarse nos grandes clubes que teñen outras maneiras de financiamento. Non quero dicir que tamén non lles axudemos, pero aproveitar o Xacobeo para axudar aos clubes máis modestos creo que é unha boa idea. Moi ben, moitas gracias.